pola Guardia Civil. Tirou os pinchos na carretera, e morreu ela, morreu a señora Conchita, e os coches quedaron atascados. A ver, vou-vos contar o que me pasou outro día, porque é increíble. Outro día estaba eu na compra, comprando cousas para o meu restaurante e tal, e chegou o Pablo Escobar e matou ao pianista. E agora o piano está manchado de sangre. Bueno, entonces, vaise, miro por os tenis, collo os tenis, faltaban os herretes, os dous pares, os 4 herretes. Levantíme, fui a xunta miña nai, que pasaron os herretes? Onde están? Ai, non sei, perdí esa lavadora. Non, os herretes, onde están? Aquí non están, agora tengo que comprar outros. Mira, non ten herretes. Si xa non me preocupo, mira, ten herretes. Ti tes herretes, ela ten herretes, todos ten herretes. Eu non, me dijo, pero me fui sin herretes. E agora estou xogando ao Hello Kitty Online, sin os putos herretes.